A Federación Internacional de Triatlón volve escoller Pontevedra como escenario para unha das súas competicións. No 2023, a cidade será a sede da gran final das series mundiais. As series mundiais é o non vai máis do triatlón mundial. Non? Faltábanos o broche de ouro que era a gran final das series mundiais. É importante porque esa gran final acolle probablemente o número de triatletas máis grande participando no grupo de edad. Estamos a falar de máis de 5.000 triatletas de todo o mundo que se acercarán a Pontevedra. ¿No? En Pontevedra coñeceránse os nomes dos campeóns do mundo elite sub-23 para triatlón e grupos de idade, confirmando o idilio pontevedrés con este deporte. É moi importante, en primeiro lugar, polo ano, ¿no? Porque é o ano preolímpico, donde todos os triatletas de todas as categorías van a querer clasificarse para as Olimpiadas 2024, polo tanto, creemos que vai a ser unha prova que vai a asistir moitísima xente, triatletas de todo o mundo. A principal rival da candidatura de Pontevedra era a de Bermuda. A pontevedresa chegaba padriñada por Javier Gómez Noya e avalada pola experiencia da cidade en anteriores citas. Recordemos que nos últimos anos foi sede dun europeo, un mundial de duatlón e os mundiais multideporte. Creo que non houbo dúda, ao meu entender, na designación de Pontevedra, porque temos moita experiencia detrás e experiencias exitosas. Non? Aquí todas as institucións se volcan con estes campeonatos. A gran final das series mundiais será en setembro de 2023, nunha data que terá que concretar o goberno local. Tamén suporá un importante investimento de máis de 2 millóns de euros, pero, segundo o alcalde, pagará a pena. Como sabedes, ademais, o triatlón é un deporte onde eses campeonatos no mundo normalmente os triatletas se moven non sós, sino con parte da súa familia e que non están dous días nin tres días, sino que están moito tempo. Por lo tanto, para a cidade de Pontevedra, para a provincia de Pontevedra e mesmo para Galiza, eso vai a ser un evento, pois eu creo que o máis importante que se vai a celebrar no Estado durante o ano 2023. Non? Os eventos anteriores vinculados ao triatlón pois encheron hotéis de moitos lugares desta provincia, polo tanto, tamén tiveron unha repercusión económica non só para a cidade de Pontevedra. Deste xeito, Pontevedra colle o testemunho de cidades como Londres, Budapest, Pequín, Lausana ou Edmonton como sede desta gran final das series mundiais.